En roldas de prensa separadas e con tan só media hora de diferenza, o alcalde de Pontevedra primeiro e o vicepresidente da Deputación despois anunciaron os proxectos que financiará a Administración provincial na cidade. Mi compromiso personal y desde luego el compromiso de esta Diputación es con los pontevedreses y es con ellos a los que tenemos que responder. Y desde aquí, apelando a esa lealtad institucional, pero sobre todo apelando a esta lealtad personal con la ciudad, vamos a intentar hacer el máximo de obras posibles. Serán 5 actuacións que acadarán os 2,5 millóns de euros. A de maior contía, 1,4 millóns, contempla o cambio a LED do alumeado público do barrio do Burgo e na parroquia de Lérez. Outros 400.000 euros permitirán a construción da nova nave de piragüismo no Peirao das Corvaceiras, destinada á Escola de Piragüismo Ciudad de Pontevedra. Pro futuro Parque da Parda destinaránse 400.000 euros. Valorar positivamente, non, o cumplimento por parte do presidente da Diputación da palabra dada na reunión que mantivemos, e a partir de agora pois iniciamos todo ese proceso, arranca pois de alguna maneira pois os novos convenios coa Diputación do Concello de Pontevedra para o ano 2024. Completan a contía de 2,5 millóns de euros os 200.000 pro acondicionamento da pasarela do tren que xa tiña 500.000 concedidos do ano pasado e outros 100.000 para completar a reforma da Casa Consistorial. Independentemente de que se deixou a porta aberta en se hai algunha outra actuación que considere convinte o Concello e que este de acordo a Diputación, donde esa aportación da Diputación poda ser superior a eses 2,5 millóns, tal e como viñemos facendo tamén en proxectos anteriores. Agora será o Concello quen teña que enviar á Deputación as súas propostas de convenio para cada unha destas actuacións. Ofrezco lealtad institucional al Concello de Pontevedra en todos los temas que ellos entiendan, pero también voy a exigir lealtad institucional en temas como Santa Clara, museos centrales o la Bienal. Esta lealtad institucional que tiene que seguir existiendo no evita que pueda haber una clara auditoría por mi parte al señor Lores en el tema de la ciudad de Pontevedra. Ademais destas novas actuacións levaránse adiante os proxectos comprometidos en anos anteriores, pero que aínda están pendentes. É o caso, por exemplo, do vial de Mollabao, cunha chega d'1 millón de euros, ou do campo de fútbol de Salcedo, que acada 1,5 millóns.